Moitas grazas. Bueno, xa como estiven pola mañán aí na mesa, xa me coñecedes, e incluso xa casi fixe unha introdución do tema que iba a comentar, porque falei algo de Industria 4.0 tamén, un tema que agora pois, me toca estar bastante de cheo. Bueno, cando poñen a esta hora é por dúas cousas, ou porque é moi dinámico e esperta a xente, ou ben porque fai para a siesta. Eu creo que no meu caso é que vades a poder dormirvos unha siesta magnífica, que tema desta primeira hora da tarde. Bueno, a presentación é unha presentación conxunta e basicamente consecuencias da tesi de doutoramento de Miguel Flores, que é un alumno de Ecuador que fixo máster de estatística e que está ahora pois en Quito de profesor. De feito, estes días xusto está outro dos coautores, Javier Tarrío, que me está mandando unhas fotos do Cotopás e do Chimborazo, que aquelo impresionan. Aí, ademais, a Rubén, que é o outro coautor que está aquí presente, Rubén Fernández Casal, colega, ademais, e compañeiro do Grupo Modes. Entón, bueno, pois é un traballo así colaborativo, pero realmente podería ser un traballo de Miguel Flores. Por tanto, a verdad que tamén está unha presentación que fixera el para a pretesis, que está en castelán, pero vou falar en galego, co que ao estar así en castelán, pois os que non poidan seguir o galego, que vin que había algunha alumna estranxeira, creo que poden seguir mellor. Bueno, a idea é falar un pouco do tema da Industria 4.0, o motivo de por que estas librerías de interlaboratorio, de temas de contrastar laboratorios, que se poden usar en contextos tamén de diferentes aos laboratorios, como pode ser pois, eficiencia enerxética e demais, ou o tema xa propiamente do quality control, do control de calidade, pois son oportunas para este tema. Logo sí que contarei algo que posiblemente pase máis rápido, porque a presentación pois vos queda aí e o que queira pode mirala ou pode ver os artigos aos que deu salida estes traballos, entonces pois pode ver os paquetes QCR e o paquete ILS, que é a presentación que vamos a facer, que son paquetes que xa veñen do seu primeiro traballo na tesis de doutoramento en torno a 2016, pero que agora pois, están, ainda fai un mes subiu a última versión do QCR e o ILS pois, están facendo tamén algúns cambios ainda para subir. Bueno, pois situámonos entón no contexto este da Industria 4.0, que xa casi empeza a ser desgastado, xa casi xa se fala que xa non ten moito sentido poñer algo Industria 4.0, porque xa é como estas palabras de que ao principio empezan a ser hot, pero chega un momento que xa son cansinas, ¿no? De feito, hasta se castigan algúns proxectos que leven o nome Industria 4.0. Nos mismo en Ferrol temos un proxecto de unidade estratégica e puxemos Industria Intelixente para quitar Industria 4.0, aunque no fondo é Industria 4.0. Nese contexto das revolucións industriais que se pensamos que a primeira revolución do vapor pois era a Industria 1.0, logo pois a mecanización, todo o tema que sabemos do Fordismo, o tema da cadea de produción, se iría a Industria 2.0, a introdución de electricidade electrónica nos procesos e da informática sería a Industria 3.0, pois ora nesta era digital e digitalización, robotización, Internet de las cosas, todos estes conceptos novos que son presentes xa nun futuro, pois era esta 4.0. Por iso un marco neste contexto de Industria 4.0, onde penso que a estatística e a investigación de operacións, pero a estatística especialmente, o Big Data, a simulación, ten moito que facer, e, por tanto, R, como o lenguaxe franco da estatística e como programa pois, avalado por todo o mundo, creo que nadie pon en duda que hoxe en día pois, non fai falta facer moito apostolado, ¿no? Porque especialmente nun contexto deste tipo de no que nos atopamos dunhas xornadas específicas sobre o mundo R, ¿no? Entón aquí non é necesario, pero bueno, sí que a mellor é necesario falar de que no mundo industrial non está tan metido, ¿no? Así como no mundo académico é moi frecuente, no mundo da industria, pois falas de R, o máximo aquí a nivel gallego, pois é a empresa de telefonía, porque é o que sona, ¿no? Pero non é o software que un se pensa, como moitos son o SPSS, ou SAS, ou Stargraphics, ou softwares máis comerciales. Entonces, introducir o R nese contexto creo que é unha labor que nos toca, que nos estámoslo facendo os que temos algún tipo de influencia nestes campos, nos proxectos de investigación que se fan especialmente aquí co máster, nas teses de doutoramento e demás, pois sabedes que vai todo en R, as publicacións que se intentan facer incluso con transferencia se fan con R. Eu direi que incluso que as empresas que colaborei
a casi todos acabamos lles dando un curso de R adicional, ademais de facerlles o proxecto, de deixar esa ferramenta, ao final, os técnicos que van a traballar no día a día queren que tamén coñecer o paquete, queren que se les dé un curso, entonces se establece tamén hai unha simbiosis moi interesante. Bueno, como vos comentaba, o Big Data Analytics, que é quizás o tema máis propio do entorno 4.0 ligado á estadística, pois é importante, pero a simulación é importante, a nube é importante, o Internet das cosas é importante. Todas estas topics que un toca na industria 4.0 que xa quedan cortos, porque sabedes que isto vai por modas, agora o blockchain, están aí que todo o mundo quere facer blockchain, que ao final xa o facíamos, pero non chamamos blockchain, o tema do gemelo digital, no? O digital twin, é un tema tamén que están as industrias a ver que alea que nosotros colaboramos con Navantia no tema ese do xemelo digital para as novas fragatas, é algo que xa se está facendo realidade. Houve outras empresas que nos precederon como Boeing ou as empresas estas de aviación que son as precursoras a nivel de fiabilidade do xemelo digital. Un tema que comentaba aquí a mañán que para min foi bastante rompedor nunha reunión que fixen con xente de industria, con xente tamén de militar que están moi interesados en temas preventivos e que estamos aí nunha mesa de discusión sobre como vai ir o futuro. Era un tema que eu creo que tamén lle temos que dar un interés desde o punto de vista estadístico, que é a analítica, os análisis prescritivo de datos que comentei, non? Estamos acostumbrados primeiro ao descritivo, que é describir os datos co que se empezou en calquer clase de estadística de secundaria ou demais, o deductivo, inductivo, que é hacer prediccións, inferencias temporais por onde vai ir o mundo, pero agora cada vez máis as empresas, eu creo que moitos sectores van a necesitar unha prescripción, xa que tú plantexes un modelo que o apliques e que xa se incorpore, que a robótica, que o robot poida interaccionar, meter aí inteligencia artificial. É un tema que xa digo, cando os militares o están usando, os israelitas o están metendo nos seus proxectos, é algo que vai a vir, máis pronto que tarde. Eu creo que de algún momento vais empezar a falar deso tamén en contextos máis de índole matemático. Bueno, o entorno que hoxe un manexa a nivel de control de calidad, pois normalmente vaise ao último concepto Six Sigma, que hoxe casi está denostado. Eu podría decir que isto casi lle podíamos poñer unha tachón, ainda que hai librerías en R como Six Sigma que siguen sendo moi aplicables e que a industria, pois, cando falas de R, para a industria, pois, o que suele aplicar este tipo de cousas, basado un pouco neste ciclo que é moi cómodo, de DMAIE, no? O tema de desarrollo, medir, controlar, etc. ¿no? Bueno, isto, pues sí, a nivel de docencia hai que velo, os gráficos de control, os estudios interlaboratorio, todo isto está, ¿no? E hai xa librerías que traballan este tema, ¿no? Normalmente o que se estudia nun curso de control estadístico de calidad, aquí teño a sorte de ter algún exalumno, algún egresado, ademais, que foron alumnos moi brillantes, o cal sempre agrada velos, pois son as típicas gráficos para estudios univariantes, multivariantes, e aquí normalmente se para, non se fan estudios con Big Data, non se fan estudios con datos funcionales, aunque logo pois sí que se fan teses de doutoramento, ou se fan incluso proxectos fin de máster neste campo, pero non está todavía emitido, non? Entonces, os datos hoxe en día son datos que un pode encontrar de laboratorios típicos, vou presentar aquí uns exemplos e logo cales son as librerías que poden resolver estes casos e incluso onde están desarrolladas. Entonces, no control estadístico de calidade, pois, tes os temas de facer estudios para saber a consistencia dun laboratorio, estos que se chaman estudios interlaboratorio, que normalmente se fan por grandes organismos, como a STM, American Standard Testing Materials, a ISO, a ENOR, aquí en España, e, bueno, os que nos toca pues, lidiar con estas cosas de laboratorios, incluso a nivel de xestión, pues sabemos que de vez en cando veñen os da ENOR e fan unha interlaboratorio, nos piden colaborar, facemos aí a doble cego, mandamos datos, tal, e logo che dan un resumen de como está analizado. Pero, curiosamente, eu que tiven ocasión de participar e foi donde me saliu a idea de facer algo sobre isto, xa fai uns anos, nun congreso que houbera en Filadelfia, ou bueno, en Estados Unidos, no, en Orlando, da American Standard Testing Materials. Entonces, neste congreso se plantexou o problema de que a maioría dos laboratorios o que tiñan eran sensores e o que proporcionaban eran datos deste tipo, e, sin embargo, os estudios son todos de tipo escalares, son todos de analizar a media, de coller aquí uns datos de cada peldaño. Estas son curvas
termogravimétricas de 4 laboratorios, pois que un quere contrastar se algún laboratorio é o mismo material que tú lle mandas, que fagan pois 3-4 probas sobre isto, e queres ver se hai diferencias entre os laboratorios. Este é outro estudio que tamén se podía facer para este tipo de interlaboratorio, ainda que non son laboratorios, isto que son, pois son sensores nunhas tiendas dun comercio, dun negocio nacional, bueno, de Zara, en este caso en Panamá, nunha das moitas Zaras que hai polo mundo, donde ademais en Panamá ten un interés especial pola humedade relativa, pola temperatura que se dan nestes países máis do Ecuador e tal, que son diferentes aquí, e que controlar a eficiencia enerxética é un tema moi importante. Entonces, ao final tamén é como se tú tuveras varios negocios, é como se tuveras varios laboratorios. Por tanto, estas ideas que se utilizan solo para contrastar laboratorios, nosotros proponemos que se poden usar tamén para contrastar pois edificios, sea pois supermercados, sea neste caso tiendas, etc. Entonces, bueno, aí son diferentes sensores en diferentes sitios e salen datos que son curvas, salen datos funcionais, como sabes, ten un detalle do escada dese laboratorio, unha das empresas nas que colaboramos, que traballa directamente para Inditex e que nos proporciona pues, gran cantidad de datos e que logo nós pues, temos que intentar resolver. Entonces, bueno, temos esas dúas partes. Por un lado, o ILS, do Interlaboratory Study, para iso vamos a crear un programa en R, unha librería que chamamos así, ILS, porque non estaba pillada, entonces pues, xa nos pareceu máis fácil poñerlle o mismo nome, e logo vamos facer outra parte máis de QCR, que é unha librería Quality Control. Teño que decir, en honor a verdad, que esa librería R era de reliability, de fiabilidade, porque a miña intención, como dou calidade e fiabilidade, decía, vou facer unha librería para docencia, de maneira que dé o control de calidade que dou no curso de control de calidade e a fiabilidade que dou en mecánica, en ingeniería, e a librería me vai valer para todo, pero logo o vinco de fiabilidade era tremendo, fixemos dúas librerías en fiabilidade que son diferentes, de fatiga e demais, e como a R xa estaba e xa se había presentado isto no 16, pois puxemos review por poñer algo que non ter que volver a facer outro nome e tal, e como non tiñamos nada de fiabilidade, porque non collía, pois aí de aí ven o tema. Bueno, o problema dos estudios interlaboratorio, ao final é ver a variabilidade, o que é repetibilidade e reproducibilidade, a variabilidade intralaboratorios e interlaboratorios. Se colles a varianza, pois a podes dividir en dúas partes, entonces tes un cuadrado como pasa nos que serían os ANOVAs clásicos, entonces tú tes uns datos aí e queres analizar cuáles son a repetitividade e reproducibilidade. E hai uns estadísticos pouco coñecidos, curiosamente, de feito vos que aquí hai unha maioría de estadísticos, pois posiblemente igual moistes a min falar nalgúna clase, pero non se suelen ver moito nos libros porque son moi específicos de estudios interlaboratorios. Son estadísticos HK de Mandel. Son estadísticos moi simples que miden as diferencias ca media ponderada entre laboratorios e se aplican para datos escalares moi fáciles. Teñen unha distribución bastante coñecida, sencilla, nun caso unha t-de-stude, noutro caso unha F, po caso da variabilidade. Entón, bueno, estes estadísticos HK se usan moi frecuentemente, son os que lles sacan as persoas que participan nos interlaboratorios. Aquí sería o valor crítico do estadístico, vai facer o contraste de hipótesis, se está ou non está igual, pero que ocorre? Que o que temos non son datos deste tipo, sino o que temos son sensores, son datos que nos proporcionan curvas, e para as curvas non hai estos estadísticos. Entón, a primeira digamos, proposta que se fixo era intentar crear un paquete ILS funcional, de alguna forma. O que pasa é que unha vez que o fixemos vimos que tampouco había ningún paquete en R que tuvera os estadísticos HK de Mandel, entonces xa fixemos tamén o escalar, e podemos poñer exemplos, incluso collemos unhos datos que se utilizan moito nos libros que analizan isto, que son os datos de glucosa en sangre, que son escalares, entonces están postos en a maioría dos libros e témolos aí na base de datos do paquete ILS, como vos digo. O que pasa é que o que fixemos foi estender os datos funcionales o tema das librerías dos HK no tema de detección de atípicos. Entón, temos por lado a reproducibilidade con a hipótesis sobre a media e temos por outro lado a repetitividade con a hipótesis sobre a varianza. E temos uns estadísticos que definimos de tipo funcional, calculando medias funcionales, profundidade e demais. Entonces, para ter un equivalente de medida de discrepancia, pois como sabedes aquí non se pode
implementar facilmente a distribución do estadístico, entonces plantexamos un algoritmo in Bootstrap que vos podía detallar aquí máis ou menos todo o tema do Bootstrap, pero, como digo, vos vou a deixar a referencia onde están os exemplos, e non me vou a poñer con tanto detalle sobre eso. Entonces temos tamén unha validación do método con a simulación e con estudios da potencia do contraste e todo este tipo de cousas, onde encontramos uns modelos paramétricos que simulaban máis ou menos o que eran as curvas que tiñamos, e, bueno, teñen uns resultados que, como digo, poden ver. Para a hipótesis de reproducibilidade o mismo, e para a repetitividade o mismo, entonces, bueno, pois ao final o que consiste que temos algo que non se fixera antes que unha estimación do ILS. Isto publicámoslo nunha revista de quimiometría en laboratorio, que é unha revista, bueno, que está no CUN de estadística, ainda en que máis de laboratorios. Pareceunos que era o sitio, ademais, porque é unha revista que suelen buscar a xente que traballa en laboratorios, e está basicamente publicado o ILS, todo o que é o desglose, cos exemplos, e logo a maiores nos invitaron a publicar o programa R. Entón, hai outra publicación do desarrollo do R con exemplos e que poden baixarse o código e tal. O sea, que non é moi frecuente que unha revista deste tipo máis hacia a quimiometría se interese, porque a nosa idea era mandalo a Statistical Software, cousa que fixemos ben mandando aquí, porque se publicou en 3 meses, en Statistical Software tardan ano e medio, 2 anos, que é a media que ten. O cal, bueno, é un problema se queres ler unha tesis, como sabedes. E a parte de gráficos de control, vou non pasar máis rápido, no fondo que queres é contrastar máis ou menos se o proceso é estable. Gráficos de control, vos hai unha fase 1, que é a fase onde construyes o gráfico, a estimación das líneas de control, se é un gráfico Sijar, Q1, ENMA, etc. Pero a filosofía é sempre igual, unha media máis menos 3 sigma, ou máis menos un valor que depende da sigma. E logo tes a monitorización do gráfico de control, que é unha fase 2 do gráfico de control, cando tes estimados os límites e vas a ver se hai un punto fora de control. Bueno, pois cal era a nosa idea? Pois estimar, facer isto, pero con datos funcionales, posto que vimos que había unha carencia no tema de control con datos funcionales. Tamén aquí, pois, temos que poñer máis ou menos un algoritmo para crear o valor, poñer un valor crítico, cando o valor sale de control, que no fondo é detectar un valor atípico, un outlier, ¿no? Isto podía ser unha detección de atípicos. E na fase 2, unha vez que xa tes o límite de control, pois o que faz é estender isto a un gráfico, un contraste de hipótesis sobre as distribucións con datos funcionais. Entonces, bueno, pues supós que a distribución é dunha forma ou a alternativa de que cambia. Entonces vas monitorizando e vas vendo se cambia. Aquí tamén é necesario pois partir dun método que máis ou menos, neste caso utilizamos o tema dos rangos, que xa había feito Regina Liu bastante traballo sobre datos multivariantes e funcionales. Programamos isto tamén para R, implementámoslo nun programa no QCR, que veremos a continuación. Isto aplicámoslo, pois o tema das temperaturas de Human, non me acordo cales estas siglas, pero bueno, confort térmico eran unhas temas que se utilizan estas siglas para confort térmico de edificios, confort térmico de tiendas, que interesa moito, bueno, primeiro para forrar, e outra cousa, pois porque tamén interesa saber cales son as temperaturas que se están dando, non? E vedes un caso como se facía con gráficos de Bossplot, que é unha forma tamén válida, pero non che detecta típicos como se utiliza os datos funcionales, non? Aquí vedes un exemplo de gráficos tanto para a primeira fase como para a segunda fase, e aquí vedes o gráfico de rangos, que sería pasar un gráfico funcional a un gráfico tipo rank, que xa son, xa digo, estos propuxos Regina Liu polo ano 97, hai uns traballos sobre eso. Entonces, bueno, pois o que fixemos foi uns paquetes, o QCR, Quality Control Review, que xa digo que ese review saliu a posterior, se vedes a primeira versión non dice eso, é o Interlaboratory, e logo un específico para FDA QCR, para datos funcionales, con este tema. Entonces, a ventaxa deste paquete, pois, comparado cos que existen, utilizamos todos os que existen, especialmente o QCC, o Six Sigma, que está específico para a metodoloxía Six Sigma, o IQCC, que xa non existe, porque este era dun profesor cubano, e que extendía o caso univariante a multivariante, metémolo, e o de Quality Tools, que tamén estaba pensado para cousas de diseño de experimentos e interlaboratory con ANOVAs e tal. E metemos todo en QCR. Isto foi un pouco o paquete este QCR. Aquí vedes a primeira versión do 2016,
Xa digo, agora hai outras versións. Básicamente recolle todo o que se fai en control de calidad, QSUM, ENMA, e tamén para multivariantes, pero a maiores recolle gráficos de tipo non paramétrico que non se facían antes, como os gráficos de rangos e demais, aquí vedes un exemplo do código, ou índices de capacidade novos de tipo tamén non paramétrico, como son todos os índices de cuarta e quinta generación de Bauman, índices que ademais este tipo de índice pois non estaba programado en R, pareceunos moi interesante, porque recolle todas as posibilidades dos QCC, dos índices estos que C sub P sub K, C sub P sub M, os índices robustos, hai variando diferentes valores, pois che dá. Esta é unha salida do QCR para un caso de índice de capacidade que é moi interesante, eu creo. Entonces, un pouco como conclusión, pois integramos os paquetes todos nun tema, introducimos por primeira vez algunhas técnicas de partes especialmente no que os datos funcionales en control de calidade, pois temos o tema de monitorizar procesos en datos funcionales. No caso do Interlaboratory Study, no tema dos datos funcionales, este sería o detalle do paquete, tamén estamos os mesmos autores, e permite facer todo o que son estudios interlaboratorios, as HK de Mandel, Casanovas e demais para o caso univariante, e engadimos o tema funcional, que isto é realmente o novedoso, os que chamamos HK mayúsculas para diferencialos dos HK minúsculas. Isto tamén está publicado, incluso por duplicado, está por un lado o paquete, por outro lado a librería. Aquí vedes unha salida deste exemplo, pois, por exemplo, dos datos que ven no de estudio da glucosa en sangre dun interlaboratorio clásico, da repetitividade, reproducibilidade, o estadístico K, o estadístico H, con uns valores cortes, e che dicen cal é o laboratorio que se sale e cales son as muestras dentro de cada laboratorio, é dicir, inter e intralaboratorio. A maiores deso, podemos trasladar aos datos funcionales, que sería este o exemplo que estamos usando, e podíamos encontrar cales son os laboratorios funcional, de forma funcional, que se salen, pois tamén analizando e sacando os estadísticos HK funcionales e sacando un gráfico moi similar aos gráficos que se usan en univariante, pero son gráficos funcionales dos 7 laboratorios. Entonces aí puxemos un exemplo onde non se detectaba de forma univariante, porque os datos funcionales enmascaraban bastante o tema, pero sí que fixemos un error adrede para ver que os datos funcionales si collían todo, ter toda a información da mostra. Entonces, pois isto son as contribucións, meter estas técnicas en R, o desarrollo de novas metodoloxías para interlaboratorio e pois adaptarnos ao modelo FQM. Estos serían as conclusións generales de crear os gráficos, o tema de novas metodoloxías para a industria, especialmente no caso de eficiencia enerxética, onde metemos pois bastantes exemplos, incluso están algúns subidos co permiso da empresa, e os dous paquetes creados pois o ILS e o QCR e QCR-FDA, que é unha extensión lógica do QCR, con esas cousas que xa vos comentei que están aí resumidas. As publicacións pois do ILS hai dúas publicacións en quimiometría en interlaboratorio existe. Do QCR hai unha envío á revista Statistical Quality Control, que xa veremos se publica ou non, porque de momento non nos contestaron, sabemos que está en proceso de referee, deu moito traballo, especialmente Rubén, que está aquí, sei que tuvo aí ao final, que nos apretaron bastante, porque estas son revistas moi... unha boa revista, como sabemos, e que se o publican aí nos vai a facilitar as cousas. E, aí vos queda unha bibliografía onde están os traballos especialmente deste chico de Miguel, cos nosos apoios, pero que é un mérito da súa tese de doutoramento. E, creo que me axustei aí un pouco empezando a tarde, porque como neste caso que ten prisa o propio ponente, pois tedes que disculpar que fora tan rápido, xa pido disculpas anticipadas e calquer pregunta aquí está, vale? Preguntas para Salvador? Preguntas si no pregunto yo. A ver se alguén quere, pues estamos buscando un candidato para que traballe aí con estos datos, unha oferta de traballo directamente. Pois os alumnos do máster que está escoitando, digo en serio, me pediron expresamente unha das empresas que colaboro que teñen certa urxencia en contratar a alguén. Así que non é necesario ter o máster, pode ser alumno do máster e poder traballar
Eso sí ten que saber algo de estadística, pero aquí dámoslo por feito. EDR, porque ten que coller estos datos e seguir donde se deixou o tema. A idea é traballar xusto con estos paquetes. Exactamente, eso aí estamos. Bueno, gracias a vos.